Opa, xentiña da boa! Hoxe imos de bicos. Imos a bicar a unha cachucha de porco. A caramelada. Non soa ben? Cachucha de porco a caramelada. Eso é para bicar. Como non vai a ser? Un poquinho de forno, 20 minutos nada máis, Tampouco é tanto. Aí vai. Baixamos. 200 graus. Xa o teño en 200. Conectado. Bueno, a cachucha de porco non hai cocido donde... Cando podemos facer un cocido... O fajo é a miña opinión, non é o que fajo eu. Eu fajo, bueno, un cocido deses sinxelos e tal, é o que temos un anequiño de lacón, un grelo, un chourizo... Pero cando temos que facer un cocido, a cachucha que non pode faltar. Nin o fuciño, nin esa orella, nin nada máis, non? Doado de facer. E meter a cachucha, nada máis, dependendo do tamaño dela, mínimo unha hora para arriba, seguro. Pero dependendo do tamaño, se o porco tamén ven dunha granxa industrial ou da casa, tamén cambia o tempo moito, igual co polo e demais. Entón, cocer é cocer. Pero, aparte, unha vez que temos cocida, non sei se aproveches algunha vez con un pouco de pimento doce, igual que a feira, a cachucha a feira, que está buenísima, non? Non ten nada máis e tal, está riquísima. E despois metela, por exemplo, facer un fiambre con ela, coidadiño. Bueno, hoxe o que vamos a facer é cocela e despois metela no forno cun caramelo por riba, vale? Quedadevos cunha pataca. De base vamos a facer unha pataquiña, unha clásica panadeira de toda a vida, que vai a quedar moi ben. E a cachucha, eso. Vamos a intentar acaramelala. E bueno, e onde está que sabrá o gran Rafa Durán das cachuchas? De porco, pois, el contarános a ver por onde anda e onde consigue a mellor cachucha que temos ahora mismo en Galicia, non? Por lo menos o día de hoxe vai a ser a mellor seguro. Rafa, compañeiro, onde andas? Ola, Xoanqui, amigo, oído en Manzaneda, chef. Queres cachucha? Eu levoche cachucha. Levoche cachucha. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Ademais, a cachucha lévame a miña infancia, trasládame a miña infancia nas festas do Carmen, no Brao, naquela atracción, os Saltamontes, que decía 3:30 de la mañana, se oyen gritos en la ventana. Cachucha, que chucha, cachucha, que chucha. Estou aquí con Adrián, de Embutidos Herbella, en Manzaneda. Adrián, que tal, como estás? Moi ben, moi ben. Graciñas por recibirnos. Ai, de que? O Xoanqui, o noso chef, encargoume que lle levara cachucha. Primeiro, que é a cachucha? Pois a cachucha é a cabeza do porco, pois despois de fazer a matanza, pois sálase, e despois nada, metela na pota e a comela. E a comela. É a careta, non, do porco? Que sí, ademais... bueno, temos a careta, que é sin oso, e a cabeza, a cachucha, que é con oso. Ah, amigo, sí, vale. Hai diferencias nas dúas. Máis sabor lle dá que leva oso. Claro. Despois, eso, cando a coces, tens que quitarlle o oso, e despois xa queda como unha careta para comer. A cachucha leva oso. Sí. Ben, primeiro, de onde saen os porcos que vos traballades? Pois, nós traballamos de dous tipos de porcos, o porco blanco de toda a vida, e despois temos aquí a explotación dunhos familiares e uns amigos que se dedican ao porco celta, criado aquí, que comen, pois xa vedes, castañas, bellotas, mazás, peras, todo tipo de comida que se produce na zona, calabazas, remolacha, de todo. De todo. Todo natural. Son animais que están felices porque están se ve, no campo, están aquí xusto, ao sol, retozando, sí, sí. no medio de castiñeiros centenarios que... Sí, aquí hai castiñeiros que igual teñen 600, 700 anos. Que maravilla. Tranquilamente. Como se come este produto? Como che gusta a ti? Dime unha receita. A receita esta cachucha con unha patata cocida e unha verdura.
tira miña. Yo chourizo de embutido servillas ao lado, claro. Home, por suposto, aí está a non cuña pode faltar. metida. Xoanqui, váleche a cachucha? Home, si vale, perfectamente. Pois aí xa mandamos a ver que faz con ela, porque vas a estar baixo a lupa. Graciñas por atendernos, Adrián. Moi ben, moi ben. E a ver que aprendemos con Xoanqui. Moi ben, Graciñas, veña. meu. Adrián, cosida. Unha pataca, un repolo, un gerero, un punto. Eu estou de acordo contigo. Si queremos meterlle un pouco de rock and roll, pemento picante, un poquinho de aceite de oliva, mallao. Aí a tes, virguería de produto. Aquí a temos en cru, e pois aquí xa que teño unha cocidiña partida pola mitad, e a partir de aquí é onde imos a traballar. Un pedazo de produto, algo que non pode faltar nas nosas mesas. E agora que chega o frío, ademais, eu creo que todos cando nos poñemos cocido na mesa, o cocido galego, cuidado que asombra polo mundo inteiro, Eu teño cocido por aí facendo, pero se botades de todo, de encher. Pero se algo buscamos moito, de feito, hai a veces, eu sei que hai partidas de brisca, antes para ser quen se reparte o fuciño, cando hai un solo fuciño. Hai partidas de brisca antes, Quen para o gañador? Ou gañadora? Hombre! Vamos quedarnos con este anaquiño que xa teño cocido. Ben, que está moi feitiño, moi ben. E imos a retirar este bodegón que me preparou Luís. Vaya tío, Non lle vale poñer a cachucha aí. Non, ben, as cousas ben feitas. Home, elo. Sí, señor. Sí, señor. Imos bicar a cachucha. Bueno, moi ben. Obxectivo é, temos a cachucha perfectamente cocida en agua. Sin máis. Un trociño de unto que botamos. E o que facemos agora é facer unha salsa, metela no forno a 200 grados para facer unha pintada e cada 10 minutos, aproximadamente 10-12 minutos, imos a pintala, embadurnala ben. Vale? E iso vamos a conseguir que toda esta pel pues, quede un pouquiño máis, con un sabor bastante máis diferente. Cal é o sabor que lle imos a dar? Imos a traballar con teño aquí viño porto, teño salsa de soia, teño vinagre de Módena, teño aquí un chisquiño, non é obligatorio, o que pasa é que eu teño de aceite de sésamo, 2 pingas, isto é moito. Cando falo de 2 pingas, literalmente son 2 pingas, porque dá moitísimo sabor. O aceite de sésamo non é en realidad para freír, sino que é para aromatizar, non? Un pouquinho a cachucha. Que se non o tedes, prescindides del perfectamente. Que non tedes Módena, que tedes un vinagre branco, mellor un tinto. Vale, sin ningún problema. E despois, un viño porto, pero que tedes Pedro Ximénez, por exemplo, tamén vale. E teño aquí un pouquiño de maicena. A maicena o que vai a facer é darlle un pouquiño de consistencia a esa salsa, pois para que non resbale e que se manteña un pouquiño por aquí, precisamente para iso, para caramelizala. E despois o que temos tamén que buscar é un pouquiño de mel. Ou mel ou un azucre moreno, lo de a caramelar ben por aí. E tamén é o que fai sacar esa cortorrada. Bueno, non me rollo máis, porque isto vai de segundo. O primeiro que vamos a facer é asentar, facerlle unha base, unha cama, non? A esta cachucha para que podamos... Xa decimos, galegos sin pataca, podemos facer cachucha. A pataca... Aí non perdoamos, Eu estou de acordo, eu non perdo tampouco. E o pan tampouco, perdón, que ten que haber, vamos. Sí ou sí. Sí ou sí. Aí vai. Comezamos. Ben, prendemos o lume. Imos a frixir unha pataca panadeira de toda a vida. Aquí hai teorías. Hai receitas oficiais e tal, pero despois hai teorías a mazo, non? De que unha pataca panadeira ten que levar o corte, con mandolina ten que ser finiña e demais. Unha pataca panadeira é o xeito de facela. Unhas verduriñas, o que leva casi sempre, si é obrigatorio, é unha cebola, é un allo, pero despois queres botarlle unha folliña de loureiro, podes botarlle. Queres botarlle outras especies? Pois tamén, igual. Isto é a base, é a pataca que reina, eu creo que en todas as casas. Non lle fai ascos esta pataquiña a ninguén. De feito, xa o teño dito, que cando facemos estas patacas ao forno, e collen tanto sabor, porque aquí vai coller todo o sabor do viño, da cebola, do allo, do perixel, do pemento, perdón, bueno,
do azafrán, que eu lle boto un poquinho de azafrán. Si queres meterlle un poquinho de pemento doce, vale perfectamente tamén. Moi ben. Eu que lle boto sempre, gústame moitísimo, dai un toque genial. Eu uso moitísimo vosotros, os seguidores que sodes de todos os días de Está Chegó. Me coñecedes xa o xeito de cociñar. Gústame moito traballar con ácidos en este tipo de cousas. Creo que é necesario. Dalle un sabor que diferencia e que resalta moitísimo máis. Neste caso, unhas veces limón, lima, outras veces raladuras, unha laranxa, cousas así, pero o vinagre non pode faltar. Para min non pode faltar neste tipo de elaboracións. Se toque igual que non pode faltar sal, a pimenta, porque é o maior potenciador de sabor que existe, é o que nos sube os sabores, non? Despois outra cousa que nos guste, que non nos guste, que eu que sei. Pero nun principio, un chisquiño de vinagre, un chisquiño, maravilla, maravilla. Vale, moi ben. Fora e fora. Vou a lavar un pouquiño esta pacasquiña aquí na villa. Aquí e aquí. Vente para acá. Imos. Aí está. Moi ben. Cortamos. Tedes mandolina? Mandolina. Medio centímetro. Eso xa como vexades vosotros. Por que eu non corto... Non fago... O que decía antes da pataca panadeira, moita xente interpreta a pataca panadeira con este corte. Un corte así finiño, non? Que estou de acordo, que va tamén moi ben. Eu vou non facer así, de medio centímetro aproximadamente, porque non quero... Como vou traballalas primeiro nunha tixola e quero darlle unhas voltiñas, quero mantelas enteiras, non quero que se me desfagan. Entón, pois por eso vai, así en toques de medio centímetro aproximadamente, vale? Si se fai de menos, vai chegar un momento en donde aí consigas máis que unha pataca, vai conseguir un puré. Imos conseguir un puré. Ben, adiante. Metemos aquí. Embarcamos ca pataca. Vale. Vale, vale, vale e vale. Oh yeah! Seguimos, culler de pau e damos unha voltiña aquí. Lembrade, imos a caramelar, polo tanto, eu creo que un 20 minutos como moito, así que ese tempo de forno non dá tempo a que se faja unha pataca. Polo tanto, aquí temos que sacala da tixola prácticamente feita. Se vai estar unha hora, como falábamos antes, con tal de que colla ese torradiño por fora, metémolo dentro, en unha hora, e da que por dentro este crúa, nunha hora vaise facer perfectamente. Pero aquí non podemos contar do tempo do forno para cocer a pataca. De feito, se hai unha pizca de sobrecocción da pataca do forno, mellor. Queda máis blandiña, queda moito máis rica. Resumindo, que a pataca de aquí ten que sair fritida e lista para poder comer. Hola, veciño. Hola, Isa. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Canto hoxe? tempo sen verte, mi madriña Desde querida. onde? Desde onde, polo menos 20... Como estás, hoxe? Mira que che traio. Un tarriño de mel da casa de meu irmán, Sí. Caseira de todo. Fátelle un pouco. Bueno, por que tengo que probar? Teñes que Tuve que probar porque dixen eu, non, eu teño que catar as cousas. A logo, se chega te pos malo, a culpa é miña. É certo, sí. Pois mira, xe che garantizo que está bo, Mira. Está moi bo. Non sei, pero a mí... collerías, darías, non sei, como pipote, non? Así do alto. Non, pero fixen un remedio casero. Gracias, Isa. Esto chéjame de verdad. Esto te agradezco con corazón. Esto es un producto galego, mi madriña querida. Un productazo galego. Un produtazo. Escoita, O cada vez mel. temos que aprecialo máis, porque ainda estuve mirando un telexornal e demais e lendo a cantidad de mel que vende por aí de fora, Sí. de países asiáticos que creo que non é mel. Por eso digo, hai Vaite ti saber. que valorar... No, hai que confiar nesta. A ver, ademais,
xa ten denominación de orixe. Ti dis mel por- galego. Aí é donde vou. Fora de España. Aí é donde e vou. morren por probalo, Aí é donde vou. Sí, morren por probalo. Isto xa nos abola, a nós Por eso- abálanos o Efectivamente. noso produto de Así verdade. que non me importa, se mañá traes outro cacharro con outro linjotazo que dimitiches, ti trae no igual. Eu vou agradecer moito Bueno, eu igualmente, fixo vale? por ben, porque a mí non me quedaba e dixen eu, bueno, tomei unha infusión con mel, porque mira, a ver, xa estamos no tempo do frío, eu agora un leitiño quente con mel, unha infusión con mel, calquera cousiña, que hai que cuidala, Jorxa. É certo. É que vas facer, É Xuxa, aí, a certo. ver. Mira, estou facendo unha pataquiña panadeira. Entonces, o que estaba comentando aquí os compañeiros os Que lle vas temos aí. picar Claro, porque moita xente pois, lle bota outros ingredientes. Casi todos ceboliña, lle eu fago botan... así tamén, Tamén, verdad? Ca cebola, Ca sí, cebola. ca pataquiña así. Efectivamente, pero ti botaslle, por exemplo, pementos. Tamén, Tamén. e tomate. E tomate, ves? Sí, Entonces, sí. ao final, E faga así capas. e fas capas. Capas, Efectivamente, sí, sí, sí. pois no asiento asentas ben todas. Sí, sento ben todo. Efectivamente. Bueno, pois cada un Pois ten un mira, que xeito. risa, traía che dixen, eu voulle a levar, porque xa che dixen que eu padezo moito da Jorxa, Sí. sempre. Sí. E na miña casa sempre houve mel, caseira, de verdade. Sí. Xa me acordo de cativa, mira, para non ir á escola, dicía yo a miña nai, daime moita Jorxa. E deixábame na casa, dábame un baixinho de leite quente con mel, eu quedaba de maravilla, oiches. E a xema do ovo non xa daba. Ai, tamén, os ponches eses, que a xema do ovo. Mira, que me gustaban. Os ponches. Co Sansón, oiches, co viño dulce. Mi madriña querida. Son moi fan, do viño dulce. Home, non te fastidia, claro. Eu teño ido a ele, Sí, E collera a miña irmá o tapón, non sabe? Sí, sempre, Mima, sempre. entenanse Tal ahora, nos cual. quitan asuntos sociales, quitan os fillos. Ahora non se Os pode cativos, facer. sí, os cativos dábandolo, Nos daba, de claro que nos pequeniños. daba. Por eso dijo, ahora é inimaginable. Ahora é mi madriña. Esas son tradicións, mira, na miña zona era o que se lle daba ás mulleres na enjroda, que se decía, non? Cando ibas ver unha muller que acababa de dar a luz, Tamén, e levabas aí un paquetiño, unhas sí, roscas, sí, sí, unha sí, miña sí. avoa unhas roscas, unha botella de viño dulce, para Sí. que pasara esa enjroda, esa mulleriña. efectivamente, É loco. eso xa escoitei tamén. Sí, moi ben. Facíanse moitas cousas antes que ahora estamos alarmados e tal. A última, mira, non fai moito. É que perdemos, Eu creo que perdemos. É que se van perdendo moitas, Ahora, sí. co tema da privacidade e demais, non? Oye, Sí. o nome, a dirección, non fai nada. Había unhas páxinas que lle chamaban páxinas blancas, as amarelas e Tiña todo. as blancas, que cho deixaban na porta, ca dirección, o teléfono donde vive, vamos, que pasta de dientes uso de todo. Toda a información. todito, mira E ahora, Sí, mi Madrid. mira agora, Imagínate que non sí. son Sí. Pois nada, eso, deixo aquí o mel. O outro día ainda lía tamén na prensa que con isto dos produtos galegos, digo, eu ás veces non sabemos nin o que temos, nin o valoramos, Sí, é certo, Nin onde vivimos, nin o noso produtiño galego. Como estamos aquí metidos e pensa que todo non cae do ceo, pero en realidad... Sí, é que é todo en todo o mundo, é así. E lía que decían que hai un galego en casi todos os países do mundo, Creo. Ti imagínate, se hai 200 países galegos, o sea, 200 países, perdón, poñamos, hai un galego en 160, polo menos. Hai 40 países só sin galegos. Eu creo que en todos, Home, En todos, o de que hai un galego en Canarbúa, Sí. esa letra foi por algo, Sí, eu diría que tamén, Hai un galeguiño por todos os sitios. Por todos os sitios, claro que sí. Bueno, pois deixo-te. Damos un saludiño a toda esa Despois- xente que está por aí emigrada e que falan da morriña, verdad? Home. Mirar para eles e verdad que nos acordamos. A todas esas canles internacionais que ahora vennos, verdade? Venos moitísimo. A min Sí, chega mi sí. cantidad de mensaxes de xente de Bélgica. Menos mal, aí sí que evolucionamos. Oh, que cousa bonita De cando me chega. Alemania, de Costa Rica, por aí de Uruguai, de Argentina, De verdade? Xapón. Sí. De tamén. Xapón hai un tal Miura, chamase, calquera se mete con él con ese Sí. nome, Miura. Como lle contesto? Sí, Digo, sí. gracias, thank you, very much. Claro, E eso- nada máis, eu non sei que pon. Ese é o que teñen as redes sociais e todo isto de internet, usadas con cabeciña, verdade? Oh, é conectarnos a Efectivamente, todos. é moi bonito, moi Sí, chulo. sí. Dá gusto, Bueno, pois deixo que eu para o lado aquí contigo todo maravilla, falta un café. Isa, ven despois, Vale, por un pouquiño deso. Vale, vengo por un Invítame, pouquiño, sí. veña, vale, pois Teño vou. esa cachola Aí que che deixo mel, vai ser moita para mí. Xa verás que botar. Ademais, vou non usar ahora a mel, Vale, vale. Moi Un ben. biquiño. Chao. Chao. Bueno, pois é certo. É certo. Vennos moitísimo polo canal internacional. Chega en cantidad de mensaxes e
É un biquiño para todos e todas os que estades aí. Un biquiño moi grande. Moi ben, isto vou no deixar aquí porque non o vou a botar hasta quitar daqui toda a graxa. Quédanos isto e o viño branco. E isto botamos para atrás. E como creo que xa o teño, xa vou comezar a retirar. Vale. Ai, que ben mule, desde logo así unha ceboliña. Se a queredes máis torrada, a ceboliña, botades antes. O allo igual. Eu sabedes que o allo a mí nunca vai de primeiro, sempre vai de segundo. Esta pataca está perfecta, pero perfecta. Así que fora de aquí. Baixamos o lume. Ou apagamos directamente. Escoamos. Ai. Quen se resiste a esta pataca? Cando falamos, non, de as patacas así, igual que na caldeirada, hai que facer de máis. Hai que facer de máis. Collen tanto sabor, está tan rica, que o produto principal a veces queda en segundo plano. Como non resaltes o produto principal, a pataca supera. Vale. Aí está. E aí está. Ben. Agora, co tempo que vai estar no forno, aí asentamos toda a camiña. Vale, quedei un pouco curto, había que cortar algunha pataquiña máis. Bueno, ahora xa queda. Porque se estou dicindo de que vai tirar da pataca... Agora, mirade, un pouquiño, se queredes. Podedes botarlle pemento doce, pemento picante, neste caso é azafrán. Un chisquiño de azafrán. Dalle así ese toque. Fora, un chisquiño de vinagre. Así 4 gotiñas, vedes? Así, nada máis. Fora. E un cuarto de cunca aproximadamente de viño branco. Que poña así o fondo, solamente o fondo. Vamos allá. Nestes 20 minutos vai evaporar todo este alcohol e vai a quedar aquí unha base de patata espectacular. E agora no último intre e cando coñemos e metemos o perixil. ¡Wow! Oye, cómo va mi ritmo, vamos a gozar. Aí va, moi ben. Agora, aquí unha beiriña, bueno, uno poñer aquí, así o vedes mellor. A unha beiriña, limpamos cacholiña, ven para acá, pero antes, un cunco. Esto podo retiralo. E aquí non imos xerar máis lixo, así que tamén fora. Un cunco. Este. Váleme perfectamente. Agora, comezamos con un chisquiño de aceite de oliva virxe extra. Unha cullerada. Punto. 2 pinguiñas, mirade, 2 pinguiñas, de aceite de sésamo. Xa, nada máis. É moi forte, pasa pois como todos os cosos son fortes, como te pasa co allo, xa apaga outro alimento. Aquí exactamente igual, unha pinguiña. Isto de aquí é o vinagre de Módena. Así, unha cullerada. Salsa de soia. Unha cullerada. Porto, viño Porto. Media copiña aí, vale? E agora, o mel. Ou azucre. Aí está. Vale. Vale. E vale.
remexemos. Boche. Remexemos e ligamos todo, que se disolva toda a mel. E aquí, e agora é cando tiramos da maicena, si precisa ou non precisa, aí cando miramos aí para, sobre todo para aguantar, para que se aguante todo isto, non ten outro xeito de espesar un pouquinho a salsa. Cal é o xeito de espesar a salsa? Pois que non escoe, que non quede sin nada de salsa por riba. Ben, temos o mel xa dentro. Ui, que ben uli isto, Dios mío. A culleradas, como decía outro. A culleradas. Vale. Veña, dámoslle. Para facer ben as cousiñas, collemos as varillas. Aí. Bueno, temos todo integrado e mesturado. Un caciño. Poñemos, aquí non nos separamos dele, porque daqui vai directamente 8, 9. Metemos no cazo. Isto fora. Estas colleres fora e isto fora. Aí está. E mau que teño que frejar hoxe. Non o creedes, non? Sí, despois de traballar hai que frejar e deixar todo listo. Moi ben. Ven para aquí, amiga, ven para aquí. Aí está. E para dentro. Eso. Isto a pía. E aquí vou facer así xa para non manchar. Aí, e aí. Teño no 9. Comeza a espesar e comezamos a pintar e ao forno. 20-30 minutos andar a cousa. Despois vos digo, as veces que abrín a porta, as veces que pintei e o tempo que levou a caramelar esta cachucha, vale? Colla a temperatura. Temos que traballar con estes produciños de outros xeitos. Comentábame Alex del Río, aquí, o cámara que teño aquí, me dice, eu fago moitas veces, sí que é certo que non sin acaramelar, meto directamente no forno aí, e comeza esa cachucha a coller todo estes rollos torrados, e que está... É así, non foi falta nada máis. Aquí damos a reviravolta, e imos sacarlle este saborciño rico. 9... Parece que comeza ahora, Aquí nos podemos apartar, porque directamente en segundos comeza a espesar. Vale. Xa temos, vedes? Quieto. Quieto. Vedes o chollo, non? Retiramos. E agora é cando comezamos a pintar. Comprendedes o labor. Bueno, este mesmo xeito, neste caso veía unha cachucha. Pero non sei se o fixéchedes algunha vez cunha costela de porco. Cando facemos na casa, non? Que queremos facer churrasco na casa, home, válenos, non? Pero non é o mesmo. O churrasco vai na brasa. Pero se facemos isto a baixa temperatura e despois pintamos a costela de porco, queda espectacular. Vou levar este cazo para ter ali, pero mentras tanto nos imos para o forno. Vale. Aentro, Manuel. Chisquiño de un ollo. E aí na esquina da mesa imos a ser unha familia feliz. Vémonos agora. A faciana caramelada de hoxe é a de un porquiño. Nunha tarteira con aceite de oliva, rustrimos as patacas cortadas en liscos. Incorporamos a cebola e o allo. Pasamos a unha fonte de forno e engadimos o vinagre, o viño, o azafrán, o perexil, o sal e a pementa. Asentamos a cachucha cocida en riba das patacas.
Nun cunco mesturamos os ingredientes para acaramelar a cachucha e buscamos o espesor que axuda da calor dun cazo. Pintamos ben a cachucha, enfornamos e listo para comer. Unha cachuchiña que non falte nas nosas casas en riba da lareira aí colgada resto de chorizos, a cachucha de porco. Na miña casa hai dúas. Está a de porco e a de bacallao. E as dúas fajolle reverencias, esas dúas cachuchas. Bueno, un xeito máis de facela, vale? Eu penso que, ademais, un xeito que vades a agradecer moito. O primeiro día que a fagades, de verdad que vades a repetir. Sobre todo de facer o xeito, de facer a salsa, para despois poder napar, pois, calquera parte prácticamente do porco, non? Forneado. Estuvo exactamente 20 minutos e pintei 2 veces. A primeira vez que me vichedes, aos 10 minutos volví, diño outro brochazo. Vades ver como toda a pel comeza a botar burbulliñas. Pois así estuvo uns 18 minutos, que a pel botando burbulliñas. E a partir de agora o que queda é disfrutar. Un biquiño e ata outro día. Chao. Para vos tamén hai, tamén, a de chejar. Como son.